As instalacións de Urovesa en Valga contan xa cun novo centro de formación. Hoxe foi inaugurado nun acto presidido polo presidente da Xunta de Galicia. Es un proyecto que llevábamos en Urovesa planteando desde hace unos cuantos años, no recuerdo si décadas, probablemente, pero que por fin hoy se hace realidad, ¿no? Lo segundo, y muy importante, felicitar a los alumnos y alumnas que acaban hoy el proceso de formación. Es un proceso que espero que lo hayáis disfrutado, que hayáis aprendido todo lo que nosotros os queríamos transmitir y sobre todo que os hayáis impregnado de los valores y de la forma de trabajo de un extraordinario equipo humano que conforma todos los que formamos parte de Urovesa. Tamén neste acto entregáronse os diplomas aos estudantes que remataron a primeira edición dos cursos financiados pola Consellería de Emprego. Accións dirixidas a apoiar nas empresas unha formación á carta dos perfis que precisen cun compromiso de contratación. E eu me alegro de que somos capaces de responder a un dos grandes retos que hai agora mesmo, que é ter persoal formado, persoal cualificado e telo, ademais, ás veces moi rápido, como foi este caso, porque os clientes non esperan, e cando din que necesitan unha cousa para xa, se non cumpres ti co prazo, o mellor o fai outro, e se perdes un pedido, o mellor xa perdes os seguintes. Efectivamente, entrades nunha empresa de prestixio que non vai facer senón medrar, e nós estaremos ao lado para velo, para sentirnos realmente orgullosos. Es una apuesta por la sostenibilidad de nuestra organización. Necesitamos gente formada dentro de nuestro proceso. Necesitamos que la gente que forme parte hoy o en el futuro de Urovesa tenga esos valores y esa formación que necesitamos. Por lo tanto, yo creo que es una apuesta por el empleo. Es una apuesta por la industria. Yo aquí tengo que recalcar que tenemos la mentalidad industrial que nos vio nacer hace más de 40 años y esa mentalidad la defendemos. Alfonso Rueda puxo en valor ademais o bo momento de internacionalización das empresas galegas. Nun concello pequeno aquí, nunha esquina de España, houbera unha fábrica destas características, con este prestixio e capaz de competir cos millores e ganar. E, polo tanto, a Xunta de Galicia lle interesa moitísimo, a Galicia lle interesa moitísimo empresas deste tipo, empleo industrial de calidade, consolidado e medrando. Non en van, o 2023 foi un novo ano récord no que as exportacións de Galicia superaron por primeira vez os 30.000 millóns de euros.